Para Silvia e a súa familia, este é o seu espertador. Unha pastelería está detrás do ruido que atormenta estes veciños do barrio coruñés dos Mallos. Inda nin saíu o sol e a maquinaria do Obradoiro xa comeza a traballar. Silvia tratou de atallar a situación acudindo ao Concello, pero dende o consistorio dixéronlles que non se incumprían os niveis. A Xustiza acaboulle dando a razón fronte á Administración Municipal hai 2 anos, pero eles din que non cambiou nada. Un informe pericial acredita o suplicio que sofren tanto polo ruido dunha amasadora como polo balbordo da extracción de fume. Segundo o documento, ambos os 2 aparellos superan os niveis permitidos de ruido. Os responsables da pastelería rexeitan de plano as acusacións. Ramón asegura que esta veciña chegou hai uns anos e denunciou o local por todo tipo de motivos, como o ruido que facía a persiana do escaparate ou na penúltima ocasión por malos cheiros. El ayuntamiento desestimó la denuncia de esta señora. Entonces, pasado un par de años, una denuncia más por ruidos diurnos. Segundo di, quedou en nada ao cumprir a normativa. Vino por aquí un inspector del ayuntamiento y me dijo, por nosotros está solucionado este tema. Cumples. Pero tras a derrota xudicial do Concello, acábase de ver obrigado a tomar medidas de novo. Por mi parte, colaboración absoluta. Yo no quiero molestar a nadie, eso que quede claro. Pero bueno, ya es un poco un tema personal, porque dejamos el coche aquí en doble fila para descargar o algo y me llaman a la policía local. De feito, el mesmo avanzou ao termómetro que contratou unhas obras de insonorización que comezarán nuns días. Será suficiente para que a convivencia neste edificio volva a ser doce? O forno do inferno, chámase. Bueno, pois eso agardan os veciños, Ángela, porque denuncian que están sen poder dormir, non? Si, prácticamente imposible dormir, un completo inferno. Estou con Miguel, que é o veciño que vive xusto enriba desta panadería. Miguel, cal é o problema que tedes? Pois, desde hai uns anos, o Obrador, que é unha panadería que está xusto debaixo do meu domicilio, xenera un ruido que por encima do permitido, o Ayuntamento non toma medidas hacia él para que cese esa actividade. Claro, vos agora denunciástelo, pero antes de denunciarlo vos reformastes o piso e intentastes falar con él. Antes de facer nada, nos falamos con él para decirlle que había ruido e que se podía facer algunha solución. Dixo que iba a modificar un pouco as máquinas e ainda así seguía xerando ruido e nos decidimos insonorizar o noso piso, tanto o teito como o suelo. A raíz de insonorizar, seguía o ruido, avisámoslo que tomara medidas, non quiso facer caso, foi cando presentamos unha denuncia en urbanismo. Claro, a primeira denuncia o que lle obligaba era a apagar a nevera de noite. Está o facendo? Non, nós de noite seguimos escutando o ruido dunha nevera. De feito, hai informes de policía local que foi ao local de noite e veu que había unha nevera traballando de noite. Eles dixeron que era o seu funcionamento normal, cando o urbanismo lle dixo que apagar a nevera de noite. Unha medida que non entendemos porque unha nevera para manter os produtos alimenticios en boas condicións. Está rompendo unha cadena de frío e a alimentación que vende a terceiras persoas. E non sei en que estado estarán cando as venda. Claro, e ademais, cando xa pasastes do Concello, pasastes ao xulgado. Tedes sentencia dende fai uns meses. Que di esa sentencia? Pois esa sentencia obriga ao Ayuntamento a tomar medidas contra o pastelero para que a decento local a normativa, pois, insonorizar, que cese eses ruidos, etcétera, etcétera. Hasta o día de hoxe, o Ayuntamento permite seguir facendo ruidos cando está por encima do máximo permitido. E o único que lle presentan aportanlle medidas de que vou a hacer e vou a reparar, pero hasta o día de hoxe seguimos co ruido, é insoportable para nós. Agora, recientemente, tuvemos unha nena, e claro, tamén nos influi no descanso da nena porque se desperta de noite cos ruidos e claro, non sabemos que vamos a facer. Pois esta é a situación, ruido de noite dende fai moitos anos e unhas medidas pois que non se acaban de levar a cabo.